pasando de 300 os concellos da Galicia, os que polo ar inician xa me deixan segalendo. Chámase Ailén Kedelman e é coñecida no eido teatral por ser unha das fundadoras da compañía A Panadaría. Ela é unha das artistas que puideron gozar no 2025 da cuarta edición das Residencias Artísticas de Mariñán. A iniciativa, impulsada pola Deputación da Coruña, busca apoiar as creadoras e creadores culturais deste país para que poidan desenvolver un novo proxecto durante 12 días de estadía no Pazo de Mariñán. No caso de Kedelman, ser unha muller orquestra, algo insólito, pois sempre foron homes os que deron estes pasos. O proxecto que estiven desenvolvendo nas residencias Mariñán foi do de unha señora orquestra. É a primeira vez que me presento a unha residencia, estou moi agradecida porque a verdade é que brindan unha oportunidade para pensar, para facer, para estar no proxecto, un espazo-tempo, así casi como que se para. Fronte a un sistema que adoita marxinar as persoas que queren adicarse á creación cultural, as residencias artísticas de Mariñán proporcionan ano tras ano tempo e recursos para que poidan aflorar novos proxectos musicais, literarios e de pensamento. Pero, bueno, de alguna forma estou moi orgullosa como diputada da área de cultura de que un ano máis todas as creadoras e creadores que se presentan a estes espacios, que fagan deste lugar un espazo vivo, un lugar de pensamento, un lugar de creación, un lugar de investigación e ese acompañamento que eu sempre digo que son importantísimas as persoas que o comisario e a comisaria destos residencias, porque sin eles a verdade é que isto sería totalmente distinto, porque fan un acompañamento que de alguna forma algo que o diferencia de outras residencias que tamén existen no país, ¿no? Esa interacción, esa sinerxia que se dá entre todas esas persoas que durante estos días aquí, porque é importantísimo, porque chegan a veces incluso a crear proxectos, algún proxectos de futuro de forma conxunta que despois nos vemos o resultado. É que cada vez se apunta máis xente, cada vez hai máis proxectos que entenden a importancia das residencias e tamén desde a Deputación da Coruña cada vez se entende máis esa importancia das residencias e vai mellorando e incrementándose o apoio. Hai moi poucas institucións e moi poucos lugares onde se aposte polo proceso creativo, sempre apostamos polo produto acabado e cada vez hai máis xente que está entendendo que isto é igual o máis importante que apostar polo proxecto final, non? E estamos tamén conseguindo que poñer as residencias de Mariñán no mapa e que os nosos artistas, os artistas que van pasando por aquí, estean en circuitos pois estatais ou internacionais levando o nome das residencias Mariñán, que eso tamén nos enche de orgullo. Hai unha superconexión ca xente do Pazo, unha moi boa conexión ca Diputación, ca área de cultura, que desde o principio estivo cunha conciencia moi luminosa e aberta para posibilitar isto, e a xente que foi vindo por aquí, pois, bueno, é moi interesante, porque son 2 semanas, oxalá foran máis tempo, non? Pero son 2 semanas onde hai unha convivencia e non só o proceso da creación, senón tamén a creación personal, pero tamén é o que se crea neses planos sutiles, a nivel emocional, a nivel afectivo, a nivel de vida en común. Ademais de Ailén Kedelman, gozaron do Pazo de Mariñán as músicas Indra, Abril e Nano. Do eido literario participaron Sergio Marei e Branca Trigo. E na categoría de pensamento estiveron Paula San Martín e María Bella. Todas destacan como positiva a experiencia e a liberdade dada no proceso. Fronte ao teño que, en Mariñán sempre impera o quero e o apetéceme. Pouco a idea deste proxecto de presentarme era facer a automemoria, non? Traballar desde a miña propia realidade para ver como me fun construindo desde a miña infancia a miña realidade, a miña identidade, non? E como fun capaz, ou como fun quen de atoparme, non? E poderme definir. Decidín presentar un proxecto así máis acoutado, que é un fanzine breve, cun recital, pois ten unha parte escénica tamén, no que se presenta un modelo de arte ritual, crear un pouco esa comunidade co público na que a xente interveña e como temática pois a bruxería, os saberes chamados alternativos, que realmente é un tipo de ciencia tamén, a contorna, axudou moitísimo e foi moi inspiradora. Vin a desenvolver un traballo, un ensaio filosófico un tanto experimental,
sobre a figura de Pristiliano, facendo unha relectura del e poñendo en relación co pensamento, coas correntes de pensamento ecofeministas que nos chegan de outras latitudes, o non ter esa condición productivista, ¿no? E o estar nesta contorna, porque o espazo que o xardín que hai, o monte que hai en volta a Mariñán, para o traballo que estou facendo, que é un pouco poñer en relación de horizontalidade ao ser humano e a natureza, non? Un pouco. Ten sido moi inspirador. Establezco moita relación entre a teoría e a praxis. Parto desde unha idea de construcción de proxectos, pero tamén logo en afondar un pouco que están facendo eses proxectos e por que teño esa necesidade de construílos. Para mí me parecía unha oportunidade as residencias Mariñán justamente de tener un tempo digamos, para pensar iso, ¿no? Buscar o meu posicionamento e tamén relacionarlo un pouco con que está a acontecer hoxe en día no rural. As residencias do 2025 pecharon as súas portas, pero no horizonte está xa a nova edición que se desenvolverá no 2026 para continuar consolidando o Pazo de Mariñán como berce do talento galego e de tantos proxectos que acadarán verdadeiros éxitos. Un proxecto que se consolida debido a todas as experiencias pasadas, ¿no? Que de alguna forma, pues, a veces vamos aí aprendendo de esos erros. Eu creo que este ano é ese ano donde realmente xa estuvo esa posta en escena como realmente deberían ser este tipo de residencias, ¿no? Que cada ano van medrando, sobre todo en contido, ¿no? E para anos seguirán medrando tamén. Falaremos estos meses pues, de cousas que se poden mellorar, ou mellor, digo, desde a propia xestión, ¿no? Administrativa da institución. Vamos a ver que cousiñas podemos mellorar, pero eu penso que por agora todo está ben engrasado, creo que chegamos ao punto. Oxalá puderamos conseguir máis días para as residentes. Que puderamos convivir tamén con xente das artes plásticas ou das artes vivas, da performance, do teatro, porque é o que fai que todo funcione. Para min é un tipo de proxectos, non? En plan, as residencias, non? Un tipo de lugares importantes para a creación, porque ao final o que nos permiten é parar, non? En plan, saber que tes un tempo que está como bloqueado, digamos, para a pura creación, non? Ter un espazo e tempo para crear é super necesario, tamén para que o que fagamos sexa mellor e sexamos mellores artistas, non? Hai que pôr en valor este tipo de propostas, non? Que leva a cabo a Deputación da Coruña neste caso, pero ten que haber máis. Temos que ter posibilidade de desenvolver o noso traballo. E aquí tivemos un pouco o que tanto falta, que axudar a que algo exista e despois orientarnos tamén de como podemos levar iso a cabo ou dalo a coñecer. A verdade é que non hai moitos espazos, non hai moitos tamén plantexados e estiven moi a gusto. Moitos anos de residencias creo que quedan.